Bos días a todos, amigos. Hoxe, dende o meu recuncho de Trevinca, quero destacar a enorme sensibilidade dos traballadores da palabra que forman parte deste crecente grupo de artistas, conformando a arquitectura exterior e interior de nós, a xente do redor. Hoxe tentarei poñerlle voz ao poema A nosa voz, que a excelente poeta Charo Golmar nos entrega no número 11 da nosa revista. Tentarei transmitir esa sensibilidade tan evidente nas súas palabras como na súa personalidade. A nosa voz. Que sexa a nosa voz primavera fecunda, día solleiro, verde prado, flor ventureira, un río de esperanza. Que sexa a nosa voz palabra viva, un bico alado, sorriso franco, tenro aloumiño de amor e de ánimo. Que sexa a nosa voz mensaxe de paz, calor de fogar, alimento da alma, alento na soidade, un canto de esperanza. Que sexa a nosa voz forza do mar, brisa mainiña, facho de luz no abrente e no solpor sosego e calma. Que sexa a nosa voz branca alborada, orballo nutricio, medicina que sana, aperta liberada, un grolo de esperanza. Que sexa a nosa voz mensaxe agradecida na loita pola vida. Doce agarimo a man comprometida, un himno de esperanza. Para que a vida floreza, abride as fiestras das casas, teceremos con fios de luz un ceo de apertas albas. Izaremos as bandeiras con teas de batas brancas, para derrotar ao mal que a vida nos arrebata. No corazón afouteza, nas mans amor e esperanza. Seremos libres de novo, gañaremos a batalla. Gracias, Charo.